Ola, hoxe traio así un vídeo que xa fixen. Pero bueno, é que os señores estes teñen demasiado material co que traballar e entón teñen que facer outro. A obra cultural e artística que traio hoxe denomínase Son Maricón. E di así: Mamá, eu non quero traballar, de albañí, que me doe o lombre tamén a matriz. Fillo, xa che dixen que tiñes que estudiar, que fixeras algo que non anduveras de can. Mamá, non ves que jodo as mans? Mi niño vai falar con teu pai. Papaiño, mamá mandoume xunta a ti. Que me queres, meu fillo? Papá, non quero ser albañil. Primeiro engañates a Mariló. Con jaliñas e con quen sabe Dios. Ahora ti non queres traballar. Meu fillo, ti és un caso especial. Son maricón. Eu nací maricón. E solo quero traballar de jo, jo. A ver, para analizar esta brillante obra mestra do rock galego contemporáneo, non teño que ir por partes, porque a mensaxe xa é bastante unidireccional e así, clara e con... A ver, por todas é sabido que os maricóns, o de ir de festa, ser diseñadores de interiores e coller sida das elles moi ben. Pero que é traballar, pois, bueno, xa lle costa máis. O sea, dixo traballar de verdad, porque poñelle permanente ás señoras e dixiche que o sofá che queda ben cas cortinas, pois, bueno, é traballo, pero daquela maneira. Hai que traballar cas man! Que polaco se lle aplicaba a lei de baixos maleantes nos tempos de Franco. Que, por certo, dice pouco, pero Franco puxa paja de Navidad. Pero bueno, esto dis que é retranca toda. Que bueno, a ver, axuda a perpetuar estereotipos e prexuízos obsoletos sobre os colectivos LGTBI e así. Pero bueno, eso, que é todo coña, que non hai que tomar a mal. Que bueno, que aparte que se escribeu hai moito tempo, joder, que eran outros tempos. Que bueno, que máis da que estean co mismo discurso de 30 anos hoxe en día. Dicimos que era coña e todo arreglado, e xa está. De feito, eu teño a teoría que toda a carreira así dos heredeiros é unha performance retranquil destas. Toda a súa produción cultural e artística é unha performance satírica, así en clave de humor surrealista. Ah, por certo, acordaros cando Fran Belo inventou a retranca? Que por certo, se queredes saber o que é a retranca de verdade, podedes mirar por aquí o vídeo este que fixo outro día o aquele. Aquí tedes o vídeo do señor este explicando para evitar demagoxes innecesarias. Pareceme a min que a análise da canción esta xa vai estando. Pero bueno, como podedes ver polos comentarios dos fervorosos defensores deste grupo, o meu traballo de desmaricafobiación está casi feito, é así. A parte de ser pro marica, é así, está guai así defender os movimentos feministas, é así. Isto podes facer, por exemplo, levando así a unha chica guapa para que se desnuden así no concerto, é así. Porque se desnuda porque ten libertad para desnudarse. Igual que os señores teñen despois liberdade para ser a pera ou chejar á casa. A ver, esta parte é só para xente lamentável que non entendeu o que levo dito ata agora. Se o entendites á primeira, síntome gastar o voso tempo facéndovos ver isto. Que bueno, obviamente que cada quen pode escoitar e pode lle gustar o que queira. Que para algo o PP ten a maioría absoluta, só faltaría. Que a min pareceme xenial e maravilloso a todos os que vos gustan os heredeiros eses. DPN, DPN... Goder, que hai 40.000 grupos de machirulos que levan toda a súa carreira normalizando a cultura da violación e vivindo de méritos de hai 25 anos, que total, se a xente o consume, que máis dá. E iso, que o grupo este non son o demo nin nada. Hai moitísimas cousas moitísimo peores. E que teñen mensaxes moito máis negativas e moito máis directas, pero unha cousa non quita a outra. Escoitado que vos sala da xenitalia toda, mas procurade ser conscientes do que estades a escoitar, así como consecuentes e críticos co que estades a consumir. Abures, chuses, moitos biquiños, é así. E acordadevos de facer sempre caso ao que pon o xornal.